Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. E hoxe, xa que hai uns días se conmemorou o Día Internacional contra o Cambio Climático, pois dixemos, vamos a tratar este tema centrado sobre todo nun ámbito máis local, máis autonómico, ver como nos está afectando, sobre todo aquí en Galicia, algo que para min xa é unha realidade que é un debate superado. Aquí non se vai falar de se existe ou non o cambio climático, iso xa o damos por superado, isto é unha realidade, e o que queremos debatir é se se pode correxir, se se pode revertir, se se están facendo cousas no camiño ou todavía queda moitísimo traballo por facer. Aquí eu non son ningún experto ni nada parecido, e son as persoas que me acompañan no día de hoxe, tres aquí presencialmente, unha de forma telemática, as que nos teñen que aclarar os diferentes aspectos e tamén que podemos facer nós como elementos individuais, porque a verdade é que ao final son institucións ou empresas as que teñen que comportarse mellor, digamos, neste senso, pero tamén nós de forma individual seguro que podemos facer algunha que outra cousa. Así que presentamos xa aos nosos convidados no día de hoxe. En primeiro lugar, saudamos a un profesor titular de Física da Terra da Universidade de Vigo, que está no campus de Ourense, Juan Antonio Añel. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Tamén nos acompaña o coordinador de Greenpeace en Galicia, Manuel Santos. Que tal? Moi boas. Moi boas. Tamén está con nós o presidente da Asociación pola Defensa da Ría de Vigo e CIE, Sergio Regueira. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Sí. Ben, de momento ben, a ver o que... A ver o que sai daqui, non? A ver o que sai daqui, a ver se somos capaces de que os veciños e os ointes entendan algo. Entendan algo, que eso tamén é importante. Está de forma telemática o responsable de Educación Medioambiental da Asociación Ecoloxista Amigos da Terra, Antón Lois. Que tal? Moi boas. Hola, bo día, que tal? Pois unha vez presentados todos, pois a pregunta casi é obligada, porque a veces decimos o cambio climático está aí, pero isto se pode arranxar, é reversible ou non? Isto xa avanza e o que podemos facer é que pouco a pouco, pois o avance que parece que vai asolar todo, pois sexa cada vez o impacto pouquiño a pouco. Juan Antonio, sei que temos aquí un profesor universitario, contanos así unha radiografía xeral da situación. Quizáis podemos centrar en Galicia ou a nivel nacional, como prefiras? Bueno, a situación do cambio climático é, en certo xeito, ben coñecida. Temos un problema de emisións contaminantes á atmósfera que vimos acumulando dende fai moitísimas décadas, bastante máis dun século. Temos que poñerlle freo. Temos unha cantidad de impactos que non imos a poder evitar. Estes impactos poden ser peores ou manterse como os temos vido observando máis ou menos ata o de agora. Hai camiños para frear o impacto do cambio climático, depende da nosa responsabilidade, de seremos capaces nos próximos anos de ter un sistema de vida moito máis amigable co medio ambiente, con moitas menos emisións de carbono. Moderadamente optimista, Antón, podemos dicir? Moderadamente optimista, sí, a pesar de todo, o mellor. Non sei se Manuel, Sergio, Antón coincide. Bueno, se atendemos ao último informe do IPCC, este que se presentou en agosto, que é a primeira parte do sexto informe, non? Que facía referencia ás ciencias físicas, ademais, creo que nos decía claramente que hai efectos do cambio climático que van a ser irreversibles, incluso que algúns terán unha dilación para resolverse incluso de séculos ou milenios, cuestións como de xeo dos polos, acidificación dos océanos, suba de temperaturas, pero tamén nos decía a parte boa, que aínda estamos a tempo de evitar os peores efectos do cambio climático. Sí. Evidentemente, e a solución, aparentemente, no seu plantexamento ben sinxela, só hai que reducir as emisións de gases con efecto invernadoiro. Iso é moi sinxelo. Sí, aparentemente, no seu plantexamento é moi sinxela. Non é tan sinxelo ya cando queremos trasladar a esfera política, que son que nos teñen que tomar as decisións vinculantes e as legislacións para que isto aconteza, evidentemente a esfera empresarial e demais. Optimismo ou pesimismo? Nos temos que ser optimistas, senón non seríamos ecoloxistas, senón estaríamos loitando, entre outras cousas, porque o cambio climático non nos faga a vida peor e non afecte máis, non só a nós, como especie humana, senón as demais especies do planeta. Polo tanto, sí, temos que ser optimistas e pensar que entre a presión da cidadanía e a toma de conciencia política e empresarial, pois podemos empezar, ou polo menos incrementar moito esa reducción de emisións e evitar os peores efectos do cambio climático no futuro e que, polo tanto, os nosos fillos e fillas e netos e netas pois lles deixemos un planeta, cando menos, potable. Falabas do IPCC,
que para a mellor a xente que isto pois é o Grupo Intergubernamental de Expertos sobre o Cambio Climático, non? Se non me equivoco, ese o termo exacto, por se que nos escoita, aquí pode haber público experto ao nivel básico, así que mellor creo que aclaralo todo. Sergio. Ben, concordo plenamente co que acaban de dicir os compañeros de mesa. Eu vou intentar, porque creo que debemos facelo tamén, que a influencia do cambio climático que está aí e sobre a ría de Vigo, que é o noso entorno máis cercano, e que entendemos que hai unha serie de cuestións e actuacións que se poden evitar para poder incluso en algúns casos moi determinados recuperar parte da influencia que ten tido as actividades e as accións do ser humano e evitar que vayan a máis. Vou a dicir de momento cales poden ser e logo despois supoño que habrá máis tempo. Sí, claro. Que son os aterrados, que son os vertidos contaminados directos á ría, que dice a ría, dice os ríos que veñan á ría ou a plataforma continental. E os colectores de fecales e pluviales e regatos de toda a ría de como están, que logo despois podemos... Sí, logo profundizamos. Logo podemos seguir informando, porque a veces os que nos gobernan dan todo por feito, e non é así. Por eso eu alegrome que nos hayades invitados, precisamente por eso, porque entendemos que a ciudadanía ten dereito a conocer a opinión dos que estamos aquí e de outros moitos, e de outras moitas asociacións que están dedicándolle moito tempo da súa vida a defender o de todos, o conxunto de todos, e a defender un estado do medio ambiente adecuado e bo para a saúde humana. Antón. Pois, en realidade, isto podería resumirse na crónica de unha morte anunciada de García Márquez, porque eu recordo fai 12 anos, dende a Xunta de Galicia, se fixo un informe, se chamaba Informe Cligal, que o que facía fundamentalmente era recoller toda a información científica disponible hasta ese momento, estamos falando de 12 anos atrás, non? Sobre as evidencias do efecto do cambio climático en Galicia. É dicir, aparte de plantexar hipótesis, o que sinalaban fundamentalmente eran as evidencias. O que xa estaba medido despois de décadas previas tomando as medicións. Aí xa estaban toda a información que necesitábamos saber. Xa tiñamos o incremento do nivel do mar, que estaba cifrado en 2 centímetros por década en crecemento exponencial, o aumento das temperaturas, a baixada das temperaturas mínimas, de proceso das xeadas, e xa se empezaban a medir os efectos concretos en especies en espacios concretos, sobre todo o impacto económico que tiñan sobre a reproducción do polvo, da sardiña, sobre a fenoloxía da vide. Bueno, todos estes datos os tiñamos fai 12 anos. Paralelamente, os informes do IPCC e demais. Ao final chegamos ao punto en que tivemos que mudar as palabras, porque as palabras, como denominamos as cousas, é importante. Do mesmo xeito que un día deixamos de falar de quecemento global para empezar a falar de cambio climático, que era unha definición moi perversa, porque quecemento global transmitía a sensación de preocupación. Cambio climático, dicían, bueno, pois pola mañán chove, pola tarde fai sol, bueno, non transmitía esa sensación. Por iso agora do que estamos falando é de emerxencia climática. E a clave fundamental é, se te atopas nunha situación de emerxencia, non hai tempo que perder. Levamos 30 anos perdidos. Pudimos evitar o cambio climático. Tivemos esa oportunidade. A tivemos, pero a perdimos. Entón, agora do que se trata, como decía efectivamente Manu, o que temos é que evitar as consecuencias catastróficas do cambio climático. Para eso, todavía estamos a tempo, pero non hai tempo que perder. Esa é a primeira conclusión. Agora os quería preguntar a todos, que queres intervir en orden que queirades, se no ámbito político se están facendo cousas, porque, por exemplo, a nivel nacional, o Goberno Central aprobou o pasado mes de maio a primeira lei para combatir o cambio climático, cunha serie de compromisos que hai que ter en conta.
Por exemplo, a nivel galego, ves titulares de prensa en que din que están reducindo as emisións gracias á súa estrategia de cambio climático, que van a un ritmo moito mellor que a media da Unión Europea, incluso do propio país. Dende a Deputación de Pontevedra, vamos máis preto, por exemplo, din que están facendo unha serie de iniciativas que van nese senso, que son un referente, como é o Plan Revitaliza, que lle vi precisamente a Antón unha bolsa aí na súa domicilio, o Plan Ágora. O fotocall que teño. Que tes un fotocall aí, non? O fotocall que teño. O Plan Ágora, tamén pensando na mobilidade, ou o Concello de Vigo, por exemplo, pois co carril bici, con esa regeneración do Paseo do Lagares, incluso no propio Novo Pexón, que xa se ten en conta o cambio climático na forma de urbanizar o Vigo do futuro. Estos son os titulares, pero a realidade vos, que percibides que estáis no día a día? Se están poñendo as pilas os políticos? Houve un cambio realmente, eso de emerxencia climática calou, ou todavía queda moito por facer? Bueno, eu... adiante, xa te lanzas. Vamos a ver, eu xa dixen antes que a veces os políticos, os que gobernan desde abaixo arriba e de arriba abaixo, trasladan á sociedade informacións que despois, na realidade, non son exactamente así. Vamos poñer, eu vou intentar poñer dous exemplos e depois hai moitos, Sí. Se recordades, desde a plataforma presentamos unha denuncia en Europa polo tema da contaminación da ría, os vertidos directos á ría sin depurar, e fai un ano aproximadamente, desde o 2009, fai un ano, pois, as dúas forzas maioritarias en Europa pois conseguiron archivar ese expediente. E archivárono de forma que non tuveron en conta a realidade, que ainda existe hoxe na actualidade. Simplemente o archivaron porque dicían que en Vigo se fixe unha depuradora nova no Lagares. Sí. Vale. Ben, e a realidade é que leva 2 anos e pico funcionando, pero a realidade é que se sigue vertendo a agua á ría sin depurar. E se sigue vertendo ao largo de todo, non só no Ayuntamiento de Vigo, tamén hai que decirlo. Sí. En toda a ría, seguramente nos ríos, todos por aí arriba, vale? Entonces, esas cuestións influyen, son algo que podemos facer nós. Vamos, nós. Quero dicir, a administración local. O ciudadano podemos facer tamén, a veces, utilizando menos agua. As administracións poden esa agua da depuradora de Vigo ou de calquera outra, que cando presentaron o proxecto dicían os ingenieros que a agua que salía, que se podía beber, nós daquela xa lle dixemos, beber bebe a usted, eu non a vou beber. Agora, se está tan boa, pódese coller onde sale e utilizala para moitas cousas na cidade sin necesidade de bebela. E non levala a medio da ría, porque está exactamente no medio da ría, a cota menos 30. E por que o levan ali un emisario que valeu 20 e tantos millóns, non se sabe o que valeu? Por que a levan ali? Para ocultar o que sale. Eso faise, foi así de toda a vida, faise para ocultar o que sale das depuradoras ou dos alcantarillados. E dicir claramente de que a depuradora, ninguna delas, tal como está diseñado antes da depuradora, non poden funcionar. Por que? Aquí en Vigo, por exemplo, hai un colector de marxen de río único, onde todas as aguas se caen del cielo, e máis as que salen das casas, van por esa tubería e o seu destino final é a depuradora. E non chegan alá. Por qué? Porque van saindo á ría en todos os pozos de bombeo que teñen uns salivederos para mandar, cando non dan abasto a impulsala, mandala directamente á ría. Entón, eso vai influindo no ecosistema marino da ría, vai afectando a produción da ría e a calidade da agua incluso nas playas. Nós isto témolo denunciado xa desde o inicio da plataforma no 93 e vemos que as administracións non queren, o problema é que non queren reconocer de que hai un problema. Saben que o hai, pero non o queren reconocer. Entón, se non se reconoce que existe un problema, evidentemente non se lle vai buscar solución, porque o único que fan é dicirnos que nós estamos mintindo, como pasou no Parlamento Europeo, cando fomos alá, no 2012, que algúns diputados
dicían que aquí estaba solucionado, que non había nada, claro, e ao final votou a favor do que nós decíamos, Sí. pero inicialmente el poñía en duda a nosa función. E lle dicíamos, oiga, mire, o primeiro que ustedes teñen que facer é ter unha información fidedigna, aceptar que hai un problema, porque teñen datos de que lle dicen que efectivamente existe un problema e a partir de aí hai que dar solución. Entonces, ao final, aínda que en principio ese diputado iba contra nós e daba a impresión de que iba a votar en contra na comisión, ao final votou a favor, para que se mantuvera o expediente aberto. Sí. Pero logo ese mesmo diputado, cos outros, que era un diputado dun dos grupos maioritarios a nivel europeo, pois o ano pasado, pois, colleron e dicen, no, isto deixámoslo aquí, apartámoslo de aquí, e de momento tiramos millas. O sea que necesitan mellorar. Por exemplo, na Ría de Vigo queda moito por facer. Que me podes comentar vos? Pois, mira, por centrarnos no que dicías, a ver, para evitar a suba de 1,5 grau en 2030 como Día Comunidade Científica Internacional que necesitamos facer para evitar os peores efectos do cambio climático, necesitaríamos reducir as emisións entre un 55 e un 65% en 2030 e chegar a un cero neto máis ou menos en mitade de século. Que están facendo os nosos gobernos? Si falan de cambio climático, si falan de que saben que hai que reducir as emisións, pero a realidade nos di outra cousa, que non son suficientemente ambiciosos. O Plan Nacional de Enerxía e Clima ou a Estrategia Galega de Cambio Climático, que é a única ferramenta que temos en Galicia, porque non temos lei de cambio climático, nin está nin se lle espera, deixan esa reducción para 2030 en menos dun 25%, é dicir, menos da mitade do que necesitamos. Segundo a comunidade científica, repito, non segundo os ecologistas. Polo tanto, non están sendo suficientemente ambiciosos. Necesitamos moitísimas máis cantidade de reducción de emisións. Agora empeza a COP, que é a Conferencia das Partes de Nacións Unidas sobre o Cambio Climático, que se vai a celebrar en Glasgow, e xa nos están dicindo que hai que subir moitísimo máis a ambición para reducir as emisións moito e moito máis rápido. Eso por unha banda. A nivel local, bueno, estamos na cidade con máis coche por habitante de toda a España peninsular. Entón, creo que eso xa... Creo que eso xa o di todo, de que non temos políticas na cidade de loita contra o cambio climático. Aprobouse non hai demasiado tempo, hai igual un ano, un pouco máis, unha declaración de emerxencia climática que quedou sobre o papel. E non hai un plan municipal de loita contra o cambio climático, máis nunha cidade costeira que vai a sufrir outro tipo de efectos que non sufren outras, como falaba Sergio, da subida do nivel do mar, a acidificación dos océanos, vai a afectar aos nosos tecidos productivos mariños, etc. Entón, a conclusión é, saben que hai cambio climático, xa o aceptan todos, como decía Antón, xa vemos cada vez menos negacionistas, saben que hai que reducir emisións, pero o que nos poñen en riba da mesa non soluciona case nada, ou ten que ser, cando menos, o dobre de ambicioso do que é. Dende a comunidade educativa, científica, vos fan caso ou non? Que notades vos? Bueno, a ver, hai varias cuestións. Ao fin e ao cabo, este non deixa de ser un problema ao final de converxencia entre algo que, excepto os gobernos menos razoables, que están instalados en posicións negacionistas totalmente, podemos falar no caso de Brasil, Bolsonaro, cosas polo estilo, pois está claro que o compromiso sobre o cambio climático asúmese. Claro, o que ocorre é que ao final hai que converxer entre dúas cousas. A economía dun país, en moitas ocasións, o compromiso medioambiental. Normalmente van, ou véndese moitas veces que van confrontados. É dicir, que asumir un gran compromiso de loita contra o cambio climático leva aparellado cambios moi fortes no sistema. Por exemplo, como comentabas, unha gran parte das emisións ven producida polo transporte por carretera, autos e tamén nunha parte por transporte en avión. Eu penso que os gobernos están bastante comprometidos, en certo xeito. Cando se vai as negociacións internacionais, pois todos os gobernos amosan certo compromiso. Claro, é un xogo, é dicir, ninguén quere perder máis co do lado. É ben certo que se poden poñer sobre a mesa distintos, e todos poñen distintos argumentos. Estados Unidos é o país que máis emite por habitante. Ten unha economía totalmente carbonizada, é dicir, gastan combustibles fósiles todos os que queren.
China agora mesmo é que máis emite, pero emite moi pouco en comparación con Estados Unidos por habitante. O que pasa é que son moita xente. Aquí en España eu penso que realmente tivemos un cambio de paradigma co novo goberno. Pasamos dunha aproximación que estaba basada en que íbamos a alimentar a enerxía do país, porque ao final e cabo todo isto depende da enerxía, basándonos pois, no carbón, basicamente, e no nuclear, a facer unha aposta polas renovables, que estaban en certo xeito case, pois, digamos, banned, é dicir, estaban totalmente eliminadas da ecuación, tiñamos o famoso imposto ao sol. Neste caso, pois, estamos tendo unha aposta polas renovables bastante maior. Que ocorre? Hai problemas, como que non podemos, ao mellor, ter puntualmente todo o suministro que precisamos, temos que recurrir a outras fontes de enerxía como é o gas neste caso para sustituir o carbón que deixamos de queimar, que emite moito menos. Eso xera tensións, xera moitas tensións que, claro, se trasladan a nivel político e despois entorpecen moitas veces as negociacións. Eu penso que a nivel global, a nivel, digamos, europeo, temos unhas políticas bastante claras. A nivel galego ou máis local, bueno, xa tamén non influe moito. Mencionabas o dato de que en Galicia se veñen de producir grandes reduccións. Obviamente, pechamos 2 centrales térmicas que tiñamos aquí. É dicir, ao pechar 2 centrales térmicas xa eliminamos moita parte das emisións. Podería haber máis compromiso e posiblemente tamén máis compromiso individual moitas veces. Antón, danos por coñecer a túa opinión. O que pasa é que por cada avance hai un retroceso sempre. Claro, acabamos de decir, pechamos 2 térmicas. A nova de hoxe é que as Pontes volve a queimar carbón previsiblemente en novembro, precisamente por esa necesidade dunha enerxía de soporte que poida estabilizar no mercado as fluctuacións que producen as renovables. É dicir, hoxe, o que ocorre é que, como sempre o cambio climático ten un certo risco de ser problematizado como un no problema. É dicir, sabemos que existe o problema, pero non temos a percepción dese problema, porque moitas veces cando nos decían que a nivel galego a consecuencia directa do cambio climático sería a mediterranización do clima, claro, a percepción da ciudadanía era Mediterráneo, sol, playa, alimentos saudables, onde hai que firmar, non? Claro, era difícil trasladar que o clima mediterráneo trasladado a Galicia ambientalmente é unha catástrofe. E despois que sempre falamos de magnitudes tan grandes, de miles de millóns de toneladas de emisións de CO2, que costa entender o que representa eso. E poderíamos facer a escala local. Ese récord de coches que decía Manu, de ser a cidade con máis coches de todas as cidades peninsulares de España de máis de 50.000 habitantes, ten unha tradición directa, solo polo tráfico, exclusivamente polo tráfico. En Vigo emítense 600.000 toneladas de CO2 ao ano. É dicir, cada viguesa lle corresponden 2 toneladas anuais de CO2 solo polo tráfico. Pero é que, ademais, o cómputo global, como fixera no seu día a Oficina do Valedor do Cidadán do Concello nos informes do oficio, fixe un informe documentadísimo coa Universidade sobre a contribución de Vigo, da cidade de Vigo, ao cambio climático. A cifra era demoledora, e que superábamos, pero con moito, as 7 toneladas per cápita, 7 toneladas de CO2 cada persoa de Vigo. Pero poñámolo no momento inmediato. Este programa dura 1 hora. Nesta hora, solo na hora que dura este programa, Vigo vai a emitir 230 toneladas de CO2, solo nesta hora. A isto a que nos temos que enfrentar. Efectivamente, se fai 2 anos, en setembro, firmamos unha declaración de emerxencia climática, exactamente que entendemos pola palabra emerxencia, cando 2 anos despois estamos empezando a pensar, adaptar moitas das medidas que se plantexaban nesa declaración de emerxencia climática, por certo, inédito, das pouquísimas cousas que se votan nun pleno por absoluta unanimidade, e 2 anos despois estamos empezando a pensar que medidas urxentes vamos a tomar. E que os plazos non os marcamos nós, os plazos os está marcando o clima, e ese clima vai moitísimo máis rápido que as nosas decisións.
Falaba antes, Juan, queres apuntar algo? Sí, un apunte visual respecto desto que mencionabas sobre as emisións. É certo que falamos de magnitudes moi grandes, a veces non nos damos conta. O presuposto que supón que temos per cápita para emitir nós, nunha sociedade desenvolta, son unhas 4 toneladas o ano de dióxido de carbono por persoa, máis ou menos 3, 4. Claro, se o pensamos así, son 4.000 kilos de aire que está completamente contaminado. Pero é que un solo billete de avión, o teu asento para facer unha viaxe continental, o típico viaxe que faz por vacacións ou que sexa, ven sendo uns 400, 500 kilos de CO2 por cada pasaxeiro que vai no avión. Xa, dicir, solamente cun billete ida e volta de avión consumes unha 10ª parte do que podes emitir por ano. E iso, dicir, se nos paramos a pensalo, é moito, dicir, que tes 400 kilos de aire. Dicir, o aire pesa 400 kilos e está totalmente sucio. O sea, é unha barbaridade. Había outra cousa, tamén comentaba o compañero, relacionado co compromiso político. É ben certo que o último informe completo de avaliación de cambio climático legal ten xa bastante tempo para Galicia. Vimos en certo xeito reclamando de fan tempo que debería facerse unha actualización que vaya un chisquiño máis acorde cos tempos dos últimos informes do IPCC, etc., para ter unha realidade máis adaptada ao local. Sergio, deixes facer un intro, un descanso publicitario e imos contigo. Veña, agora continuamos neste Vigo Debate sobre o cambio climático.